Cunha estreita relación social e económica entre ambos municipios, Valga pídelle á Xunta que permita a mobilidade co concello veciño de Pontecesures. Plantexamos unha circunstancia especial que existe entre o concello de Valga e Pontecesures, non? De feito, existe unha mobilidade legal, a pesar do confinamento, que é que todos aqueles alumnos que veñen ao instituto, a FP, ao colexio de baño, ao centro de saúde. A petición do Concello de Valga indica ademais que os veciños tamén teñen que sair fora das súas fronteiras para mercar produtos que ali non se venden, ou haber moitos menos establecementos que en Pontecesures. Xente do noso concello que por outros temas de comercios que non existen no noso concello ou que non dan suministrado o suficiente para porque somos 6.000 habitantes e a nivel comercio, especialmente en supermercados, pois nun concello de 3.000 hai o triple de comercio para poder suministrar que é o do que hai en Valga. A Consellería de Sanidade comprometeuse a estudar a petición. O peche perimetral de Valga está en vigor dende a pasada medianoite, dende que o municipio entrou en nivel máximo de restriccións, unhas medidas que no seu conxunto apoia o rexedor. Son as que deben de ser, salvo o tema de que quedara libre para os dous concellos, pero esas medidas debense tomar porque quen non cumplimos fomos nós. É dicir, a población de Valga, unha parte importante do noso concello cumpleu, pero outra parte que non. Entón, as festas de Nadal e Reis, pois fíxonos chegar á situación que temos agora. Unha situación que arestora é moi preocupante. Na vila contabilízanse 78 casos activos. Nunca antes se acadara neste concello un dato tan elevado. Nos meses difíciles, aqueles de marzo que tuvemos confinados e tal, nunca se deron estas cifras no noso concello. É a primeira vez que eu creo que algunha xente e algúns veciños entenderon que non iba con eles e a realidade é outra, non? A curva de contaxios leva días sen parar de medrar en Valga. Para que se fagan unha idea, o pasado luns na vila había medio cento de casos, 28 menos que a día de hoxe.